Segundo explicou o patrón maior, os traballos estanse a desenvolver na zona dos Lombos, fronte ao Peirao de Leiro. Toda a area retirada será trasladada a outra zona do Pósito, neste caso a zona comprendida entre as Figueiras e a Banqueiro, contribuindo así tamén á súa rexeneración. Sí, é un proxecto que tiñamos para rebaixar o lombo ese de Leiro, para intentar que recuperar esa zona e rebaixala para que estea por debaixo do nivel da agua na marea máis grande, a ver se impede a producir, e aparte facer máis campo no resto das autorizacións da autorización que temos para intentar ter máis campo de traballo para os mariñeiros. Antigamente xa era co aporte de áridos xa regeneraba de por sí, que os desoves que había naturales xa invadían as zonas onde regenerabas. E a día de hoxe xa é máis complicado. Este ano solicitamos tamén aporte de cría, veunos denegado, pero bueno, si vamos a intentar botarlle algo de cría para intentar recuperar a zona o antes posible, visto a situación que estamos tendo ano tras ano. A actuación que está a ser executada conta coa correspondente autorización da Consellería do Mar, que tamén colabora co Pósito no seu financiamento a través de fondos europeos. Estos son fondos que venden fondos FEN da Consellería do Mar, que todos os anos sacan unha liña de axudas, e nós os últimos anos estamos acollendo a este tipo de axudas, vamos ao máximo do capital que solicita, bueno, que piden eles, e nada, nós intentamos aproveitar todo este tipo de axudas para o tema de regeneración e, como ben dixen antes, para o tema de facerlle máis campo de traballo para os mariñeiros e que teñan máis opción para poder traballar.